Organiza Concello de Vilanova. Colaboran Cafetería P de Cuba, tapas, racións e bons viños. Ven desfrutar das vistas da nosa terraza tomando un café ou o teu combinado preferido. Agrovista Real, venda de pensos e todo para os animais de compañía, plantas, patacas, abonos, cereais e fitosanitarios, reparto a domicilio. Paz Diamotor, reprogramación do automóvil, neumáticos, aceites, freo, mecánica rápida, electrónica e electricidade, estación de lavado ao seu servizo. Cafetería Snack Limón, almorzos, menú do día, tapas, racións, bocatas, pizzas, hamburguesas e pratos combinados, goza da nosa terraza. Floristería Pétalos de Rosa, flor natural e artificial, ramos, centros e coroas, decoración de eventos, adornos florais, agasallos e produtos típicos, servizo a domicilio. Rodri Motor, calidade, servizo e o noso referente. Ofrecemos aos nosos clientes atención personalizada na compra do seu vehículo. Leiro Electrodomésticos, máis de 64 anos no sector. Electrodomésticos, ferretería, menaxe, pinturas, ferramentas e electricidade. Servizo de reparación e as mellores marcas. Marquiel, importación e exportación de mariscos e peixes frescos e conxelados. O Concello de Vilanova deséxalles un feliz entroido. Benvidos un ano máis ao Momo de Vilanova. Como cada ano, este será o punto final do Antroido vilanovés. Xa sabedes, se tedes ganas de festa, esta é a vosa festa. ¡Comezamos! Estaba de parranda. Arriba, arriba, ahí estamos. A ver, señor Franco, ¿qué tal está a vivir aquí no Entroido de Vilanova? Estamos vindo nun país un pouco corrupto. Entonces eu quero vir aquí a poñer o corrupto, o sea, os españoles todos non eu deixei, porque aquí hai un fato de ladróns e un fato de delincuentes. E usted ven aquí a poñer orden. Eu quero poñer isto en firmeza. Yo soy un parador, no hay ningún problema. Ay, Dios mío, pero que... Estaba disgustando. Eu que tantos aniños sin ver a Paco, Dios mío, que guapo estás. Mándame la ferramenta. Ay, Paquín. Luis, ¿qué tal lo estás pasando no Entroido de Vilanova? Pois, mira, moi impresionado. Eu nada, levo toda a vida na Illa de Arousa. A única relación que con Vilanova era coller a motora e nunca vin o Momo. É a primeira vez e encantado, encantado. Un pouco chispa, porque aquí Don Manuel, Franco, son de moito alpiste. Bueno, hai que celebrar que reviviu. Entón, claro, oye... Bueno, non hai que celebrar eso, E Don Manuel acaba de comunicar que o van a enterrar aquí, en Vilanova, nunha batea.
participan numerosas carrozas, cada cal máis vistosa, acompañando a carroza do Momo, e como non pode ser de outra maneira, a sardiña xigante. Que tal o estades pasando? Pois de maravilla, como todos os anos. Cantos sodes? Pois este ano non moitos, pero ainda somos un bo grupillo. Sodes todos da Escola Municipal de Vilanova, verdade? Todos, E todos os anos participades. todos os anos. Non se pode faltar. Non, ó. Pasade moi ben. Gracias. A pasar aquí no Entroido? Fantástico, fantástico. Xa vos veixo, levades unha marcha. Os magos de O, decíame vos o compañero que o estabades pasando pipa. É que nós sempre levamos xa moitos anos, que somos a comparsa de Vilagarcía os Remolóns, e sempre vimos a Vilanova porque a verdad hai un ambiente maravilloso e nos disfrutamos moito co carnaval. E mira, temos aquí as novas generacións e o máis antigo da comparsa tamén. Hai que ir inculcándolle estas tradicións para que non se perdan. É que iso é importante, o que pasa que a veces as nais por cousas que non poden vir, pero bueno, nós sempre arrastramos os meniños inda que as nais non podan vir. Eso máis importante, pasalo ben. Que guapos que ides todos. Sobre todo moi alegres. Moi alegres, que é o máis importante do carnaval. O máis importante do carnaval, transmitir alegría e pasalo ben nós, Hola, muy buenas tardes. ¿Qué tal? Moi ben, e vos que tal? Bueno, un poco estresado, ¿qué quieres que le diga? E logo? Hombre, que tengo la peña jauría ahí, todo revolucionado. Como se chama a vosa comparsa? A nosa comparsa, los bomberos. Anda, pero ides con moita festa, Bueno, lo que hace falta, hombre bonito. ¡Hombre! Uy, ya acaba de empezar, hombre. Hombre, Tania. Ides moi a gusto aí. Moi. Véxovos moi cómodos. Así non nos cansamos nada. Non sabes. Que tal? Como vos chamades vos? Nós somos unha comparsa de aquí de Vilanova. Somos un grupo de amigos que sempre nos juntamos todos os anos. E que nombre lle pusestes este ano? Este ano vamos de safari, Momo Safari. Pero non me dispare. Está morta, está matín eu 2 veces. Pasadio ben. Moitas gracias. Chao.
verdade, teño unha curiosidade. Canto tempiño vos levou inflar todos estes globos? Te lo digo en globos, no en tiempo, 2500. Digo eu que non sería a pulmón, non? No, a máquina, por suerte. Aquí no medio de todos estos Eurovisión. Pero vos, están aquí os artistas máis grandes que nos representaron. Sí, a Telesalnés, a Galicia. De onde sodes vos? De onde eres, rapaz? De Vilanova, por lo menos. Todos? Casi todos. Casi todos. E viñestes aquí? Vila García, que está infiltrada. E que tal o estades pasando? Moi bien, moi bien. A ver, bailadelle aí para os que están vendo nas casas. Ramón, baila María Ramón. Muy bien. Párame ahí un minutiño, Venga, párame. dime. ¿Qué tal lo estás pasando? Muy bien, de lujo. Segundo año que salgo. ¿Cómo se llama vos a comparsa? Las comparsas Las Bellas Glorias. ¿De dónde De sois? Vilanova, de aquí de Vilanova. Sí. Sí, bueno, yo no. Iba a decir eu, ¿de dónde eres? Soy manchego, soy de Albacete. ¿Qué te parecen los carnavales de Vilanova? De lujo, de lujo. Llevo viviendo aquí ya 2 años. Para o ano volves? Sí, vivo aquí ya. Ah, bueno, pues nada, sigue que te marchan os compañeros. Perfecto, muchas gracias. Estos trogloditas. ¿Qué tal lo estás pasando? Genial. Oye, pero ides muy cómodas ahí. Sí, llevamos a las abuelas ahí relajadas. Las embarazadas y abuelas van sentadas. Mira, a Marbella en la carroza. Vamos ca abuela, vamos a... Muy boas. Moi boas. Pero vostede vai moi cómoda aquí. Ai, moi ben. Estou moi ben no medio das netas. Sí, pero é a máis marchosa de todas. Sí, claro. Que tal lo está pasando? Moi ben, moi ben. Moi boa, señor alcalde. Como está a vivir o Entroido este ano? Home, pois hai que ver como está o pobo, cheo de xente por todos lados. Estamos felices porque además había o problema do tempo, está... Pero acompañou. Acompañou. Aí, non sei se foi Santa Clara ou quen foi, pero a verdade é que é perfecto, e veuse toda a comarca porque suspenderon os outros, nós fomos máis arriesgados e toda a comarca, eu creo que parte da provincia está aquí, miles de personas e bueno... A verdade é que as calles, as rúas están abarrotadas. Petadas. Eu creo que batimos o récord, hai que miralo despois, pero creo que a vez que máis xente hubo, é un espectáculo impresionante. Ano máis e con un éxito extraordinario, batendo récords, máis de 2000 persoas, máis de 50 comparsas inscritas, máis as que chegaron por fora, totalmente desbordados con un éxito extraordinario. E que a grande novedade de poder ver todo isto a nivel mundial polo sistema streaming no Facebook do Concello de Vilanova, non? É verdadeiramente extraordinario. Están chegando WhatsApps de Alemania, de Francia, de Suiza, de Santander, de Santurce. A xente está verdadeiramente encantadísima con poder ver esta retransmisión a nivel mundial.
Organiza Concello de Vilanova. Colaboran Cafetería P de Cuba, tapas, racións e bons viños. Ven desfrutar das vistas da nosa terraza tomando un café ou o teu combinado preferido. Agrovista Real, venda de pensos e todo para os animais de compañía, plantas, patacas, abonos, cereais e fitosanitarios, reparto a domicilio. Paz Diamotor, reprogramación do automóvil, neumáticos, aceites, freo, mecánica rápida, electrónica e electricidade, estación de lavado ao seu servizo. Cafetería Snack Limón, almorzos, menú do día, tapas, racións, bocatas, pizzas, hamburguesas e pratos combinados, goza da nosa terraza. Floristería Pétalos de Rosa, flor natural e artificial, ramos, centros e coroas, decoración de eventos, adornos florais, agasallos e produtos típicos, servizo a domicilio. Rodri Motor, calidade, servizo e o noso referente. Ofrecemos aos nosos clientes atención personalizada na compra do seu vehículo. Leiro Electrodomésticos, máis de 64 anos no sector. Electrodomésticos, ferretería, menaxe, pinturas, ferramentas e electricidade. Servizo de reparación e as mellores marcas. Marquiel, importación e exportación de mariscos e peixes frescos e conxelados. O Concello de Vilanova deséxalles un feliz entroido. Encántanos o momo. Moi boas, cuidado que ainda nos vai pillar aquí o trator e todo. Non me marche, que tal o está a pasar? Moi ben. Xa vexo, decía eu a él que levaba unha marcha. Moitísima. Estades moi guapas, Gracias. Sodes daqui de Vilanova? Non, da Illa de Arousa. Bueno, aquí ao ladiño. Ai, ao ladiño. Pasadeo ben. Pero xa levamos 7 días, Ui, mi madre, e como facedes para aguantar 7 días? Pois aguantamos, e se houber outros poucos máis. Todo o mes dentro. Ai, de verdade que estamos encantados. Graciña. Viva o carnaval. A ver, que eu tamén quero ir no tren turístico. Pois sube aí, que non hai fallo. De paso, donde collen 2, collen 3 ou que? Ou 4 ou 5. Que tal o estades a pasar? Moi ben, moi ben. Bueno, ti mellor que nadie porque vas aquí moi cómodo, Sí, pero bueno, prefería ir pasando mellor, sin tanta responsabilidad. Bueno, pásalo ben. Veña, gracias. Así calquera, Sí, así da justo. Digo eu. Que tal vai aí? Vai ben, vai ben. Como se chama a vosa comparsa? Assassin's Circus. Moi ben, pasalo ben. Gracias. Vexo que ven, ¿no? ¡Viva México! Es el ayuntamiento. Bailade aí como un El ben. ayuntamiento da unha subvención ou algo para... ¡Viva Tourí! ¡Viva Tourí!
O musical do Rei León ao completo. Sí. Isto pesa ou non pesa? Pesa, sí. Un pouquinho. Un pouco, sí. E con todo que levades andando, como aguanta? Bueno, hai que intentalo. Poñerle ganas e forza, sí. E por encima bailando. Sí. Que tal o estades a pasar? Moi ben, moi ben. Voume meter aquí no medio dos protagonistas do musical. Que tal? Moi ben, aquí un pouco cansados. Non me extraña, porque levades unha marcha, non parades. Xa, a verdade é que sí. Que tal o estades a pasar? Ben, ben. Ides guapísimos. Gracias. Cantos sodes na comparsa? 70. Mi madriña, 70. E podedesme dicir canto tempo levades traballando en todo isto? Un par de meses. Un par de meses. De moitas horas, non? Sí, bastantes. Pasadio ben. De onde vides? De Tomiño. Adiante. Hola, Que tal o está pasando? ben, Aquí co máis pequeniño. coneto. Hai que traelos, non, estas cousas. Sí, hai que disfrutalo, xa que quedou boa tarde. Hai que aproveitar que non choveu, tes razón, tes razón. Despéjase o bigote. Moito. Non será de beber. No, tiña que comprar 2 ou 3.
chega o final neste entroido de Vilanova e chega o momento da queima. Faime un resumo do que viviches hoxe no entroido de Vilanova. Mira, eu non son de entroidos, porque na miña profesión teste que disfrazar sempre, e a verdade é que nunca vou a entroidos. Había un lote de tempo que non ia, é impresionante, sempre veranei na Illa da Arousa, é a primeira vez que veño aquí a Vilanova da Arousa, o Momo, e penso volver. Moi ben, moi bo. Pasástelo ben? Sí, moi ben. Está bon, espectacular, como todos os anos, espectacular. Loco. Decidille os que están nas casas por que teñen que vir ao entroido de Vilanova. Porque Vilanova manda. Vilanova manda. O mellor sempre queda para o final. O mellor sempre para o final. Da cama, foi presidente aéreo, como un pájaro loaba, non perdía un concerto, era o pueblo que pagaba. Tivo unha teima moi grande con sacar o que encerraba, pero nin con orden de desahucio a Franco de ali quitaba. Impresionante como sempre, toda a xente que ata aquí se chegou. E vos xa sabedes, se queredes que vayamos ás vosas festas, tedes que chamarnos ao 986 710 741 ou mandarnos un email ao enderezo de festanfesta@canalriasbaixas.com. Vémonos no entroido do ano que ven. Biquiños! Organiza Concello de Vilanova. Colaboran Cafetería P de Cuba, tapas, racións e bons viños. Ven desfrutar das vistas da nosa terraza tomando un café ou o teu combinado preferido. Agrovista Real, venda de pensos e todo para os animais de compañía, plantas, patacas, abonos, cereais e fitosanitarios, reparto a domicilio. Paz Diamotor, reprogramación do automóvil, neumáticos, aceites, freo, mecánica rápida, electrónica e electricidade, estación de lavado ao seu servizo. Cafetería Snack Limón, almorzos, menú do día, tapas, racións, bocatas, pizzas, hamburguesas e pratos combinados, goza da nosa terraza. Floristería Pétalos de Rosa, flor natural e artificial, ramos, centros e coroas, decoración de eventos, adornos florais, agasallos e produtos típicos, servizo a domicilio. Rodri Motor, calidade, servizo e o noso referente. Ofrecemos aos nosos clientes atención personalizada na compra do seu vehículo. Leiro Electrodomésticos, máis de 64 anos no sector. Electrodomésticos, ferretería, menaxe, pinturas, ferramentas e electricidade. Servizo de reparación e as mellores marcas. Marquiel, importación e exportación de mariscos e peixes frescos e conxelados. O Concello de Vilanova deséxalles un feliz entroido.